A min gustaríame que Rosa, a min gustaríame que algunhas informacións que sean publicadas cando menos tibramos dereito a poder contrastalas, non, en isto non foi o caso. Non leva sendo o caso dende o inicio das publicacións. Eu creo que sería preferible antes de afirmar cuestións como que adopto posiciones de desacato a xustiza, poder contrastar o que nos entendemos que un cumplimento estricto dunha sentenza na que nos non interpretamos o que interpreta o medio que publica esta información, en concreto o redactor que a publica. Non tivemos ocasión de decir, e así yo intentaremos transmitir por escrito, o que non é unha posición política, sino de asesoría xurídica. Nos entendemos que a sentencia é favorable aos intereses municipais, aos intereses da seguridade pública no Concello, na medida en que entende xustificado 4 decretos de horas extraordinarias por servicios especiais, e na medida en que reclama que nas outras 4 sentencias hai que xustificar mellor este tipo de decretos. Entendemos que é favorable porque nos indica o camiño de xustificar os decretos de horas extras, porque denega a compensación económica que solicitaron os policías e porque no caso das 4 sentencias nas que se di que favorecen a policía local e súas demandas, non hai cargo de costas para o Concello. Digo isto porque, si se nos tivera preguntado, cosa que non aconteceu, diríase que esos decretos son para eventos que non poden ser planificados previamente, en este caso para eventos deportivos que teñen que ver cos partidos de ACB do Obradoiro que xoga na cidade. E alguén me pode decir, bueno, pero eso existe un calendario anual, no caso da ACB non é así. Os que fan seguimento dos eventos deportivos saben que ACB programa os eventos de partidos cuns días de antelación e anuncia os horarios e o día, polo tanto non se pode programar en servicio ordinario. Hoxe mesmo se celebra a mesa de seguridade que hai antes de cada partido para garantir pois un correcto desenvolvemento do evento e tamén das cuestións vencelladas a mobilidade e ao tráfico, e iso é o que xustifica. Digo isto porque, bueno, a mí se me tibera preguntado, eu non tibera tido ningún tipo de problema en explicar isto que estou explicando agora, pero non se me preguntou en ningún momento, nin con anterioridade, cando se publicaron cuestiones como que a sentencia daba razón ao policía. E eu non é unha pelexa da sentencia, se que eu falo co director da asesoría xurídica, que é unha persoa respetable, e eu que me explica. E cóstame que no corpo da policía, polos altos mandos, tamén se fai esa interpretación. E en nos decretos se emprega a xustificación e respétase totalmente o sentido da sentencia, que nos non interpretamos como que dá a razón a un determinado sindicato, non o conxunto da policía local que está a operar na policía local. Se dito que o Concello non atenda reclamacións do sindicato da policía, o Concello ten feito unha proposta moi xenerosa en diante dese conflito que foi rexeitada por un sindicato da policía local. E en vindeiras datas intentaremos apoyarnos na representación sindical mayoritaria da cidade, que é dun 90%, máis alá deste sindicato, para buscar algún tipo de acordo que atenda esa reclamación. Non temos, en ningún momento ten existido unha posición inmóvil, e nin tampouco actitudes públicas de crítica ao que é un conflito cun sindicato da policía local, nin as consecuencias. Nos non estamos a facer política de comunicación a diferencia de algúns representantes dese sindicato, e intentamos ser respetuosos cun corpo que, como pode ser, non pode ser de outro xeito, imprescindible para este concello.